O Grove toma medidas para previr os contaxios por coronavirus. Ante o inicio da desescalada, o goberno local vende instalar dispensadores de xel hidroalcohólico en edificios públicos. Vanse colocar en todos os accesos dos edificios de titularidade municipal. Vamos a instalar este dispensador que está diseñado pois con unha empresa que habitualmente traballa co Concello do Grove, que nos la propuxo e nos parece un sistema moi bo, moi seguro, moi práctico e moi fácil. É un diseño que en principio se implanta aquí no Grove, hai outros modelos que en outros concellos se están instalando, pero entendíamos que non cumplían unha serie de requisitos que nós sí que buscábamos, sobre todo a facilidade, a comodidade e a durabilidade. O uso dos dispensadores será obrigatorio para todo aquel que pretenda acceder a eses edificios municipais. Con todo, esta non será a única medida que se implemente no Grove. Tamén van instalar felpudos con desinfectante para a limpeza do calzado, para contribuir dese xeito a que o virus non acceda a eses edificios. Complementaremos todo isto con instalacións de mamparas en todos os zonas e todos os funcionarios e traballadores que teñen atención ao público. Xa se están encargando tamén e, polo tanto, vamos a sacar adiante todo isto dentro das medidas de desescalada que a partir da semana que ven temos que poñer en marcha para empezar a recuperar unha normalidade de atención ao público nas diferentes instalacións que van ir abrindo ou que xa están abertas durante toda a pandemia. Ahora mesmo, edificio administrativo, policía local, concello, asuntos sociales. Ademais, para protexer a seguridade de traballadores e funcionarios, instalaránse mamparas de seguridade para previr novos contaxios. Toda persona que acceda ás instalacións públicas vai ter que lavarse as mans ou co xel e, ademais, o calzado con esta disolución, de tal xeito que, vamos a facilitar ou promover unha maior protección da xente que acceda, entra e saia ás instalacións públicas. Todas estas medidas afectan o interior dos edificios públicos, pero o Concello traballa tamén na posta en marcha de medidas de contención do virus en zonas verdes e parques infantís. Cacabelos avanza que se pretenden instalar dispensadores semellantes a este. Estamos traballando nun sistema moi similar, o que pasa que vai ser unha fonte de agua para que se poda utilizar para lavar con xabón e non estar utilizando o xel hidroalcohólico. Polo de agora, os dispensadores foron instalados no edificio administrativo, na Policía Local, no Concello e en Asuntos Sociais. En función do avance da desescalada, instalaránse en espazos culturais e deportivos.